Como cada ano, o Centro Sociocomunitario da Pobra acollerá os cursos enmarcados no programa de envellecemento activo. Comezarán o 4 de abril e dividiránse en 2 semestres, nos que se impartirán os talleres de memoria a cargo de Cruz Vermella e os cursos de musicoterapia. É un programa moi completo, é un programa que vai empezar as actividades en abril, se divide en dúas partes, unha vai de abril a maio, as tardes dos venres, e outro xa se retoma despois de outubro a novembro envellecemento activo e ata decembro o que é musicoterapia. O Concello, o importe son casi 6.000 euros, orzamento que dende a Concellaría de Servicios Sociais pois adicamos a este programa. O obxectivo deste programa é previr o illamento social das persoas maiores, co fin de retrasar o máximo posible o seu deterioro físico e, sobre todo, cognitivo. Un programa de envellecemento activo trata, sobre todo, de retrasar ou evitar o deterioro físico, pero, sobre todo, cognitivo. E tamén estas situacións de soidade e, máis que de soidade, de illamento social. Que podan vir a este tipo de programa, relacionarse con outras persoas e, sobre todo, o que nos comentan os usuarios e as usuarias deste tipo de programas. Cando veñen, cando marchan, din, levamos a batería cargada xa para toda a semana. Os interesados xa se poden inscribir no propio Centro Sociocomunitario. O pasado ano o programa contou con máis de 50 participantes e non descartan ter que incrementar o número de prazas nesta edición ante o gran interese que espertan estas actividades.